Despois de escutar os nosos nenos de quinto e sexto, os nenos e nenas de terceiro e cuarto de primaria vamos contarvos unha pequena historia relacionada co ODS-15, co fin de concienciar a todos do importante que é non contaminar e coidar os nosos bosques para ter un planeta mellor. Unha viaxe en canoa. Castor vivía nun encoro a carón do río, pero últimamente estaba cansado. As augas xa non eran claras, estaban sucias e marróns. A Castor eso non lle gustaba nada. Un día Castor foi ao bosque, buscou un tronco caído e esculpiu cos seus dentes unha canoa. Así emprendeu súa viaxe río arriba para descubrir que estaba pasando. Castor encontrouse con Rapato e Libélula, contoulles o problema e todos dixeron que querían axudar a salvar o río. Escoitaban ruídos de máquinas grandes que cortaban árbores. Os humanos estaban destruindo o bosque, cada vez había menos árboles e o río estaba máis sucio. Donde ian vivir agora? Castor, Pato e Libélula decidiron falar co resto de animais do bosque. Xuntos eran máis fortes e poderían pensar un plan para salvar o seu fogar. Tiña que actuar rápido antes de que fora demasiado tarde. Mentres remaban, viron cousas terribles. Basura flotando, auga con mal olor e obxetos contaminantes tirados directamente ao río. Castor explicou: isto é contaminación directa. Ocorre cando as persoas tiran basura dende casas, fábricas e petroleiras á auga. Tamén aprenderon sobre a contaminación indirecta. Os gases tóxicos dos coches e fábricas mestúranse co vapor de auga e caen como chuvia ácida, envenenando os ríos e mares. A tardiña escoitaban voces de nenos que estaban de excursión e querían encher as cantimploras con auga, pero o río estaba sucio. Eles estaban moi tristes. Castor parouse e díxolles: axudádonos, podemos salvar o planeta. Hai tratamentos para limpar a auga e convertila en auga potable de novo. E así os nenos animáronse a colaborar para conseguir solucionar o problema. Todos formaron un gran equipo. Castor construíu unha presa máis grande para protexer o río. Os páxaros avisaban cando chegaban as máquinas. O bufo buscaba novos lugares seguros. Os nenos colaboraban limpando e concienciando de que non se pode tirar basura. Ao final os animais conseguiron salvar parte do bosque e os nenos aprenderon algo moi importante. Os humanos debemos coidar a natureza. Os bosques son o fogar de moitos animais e destruímos os árbores e ensuciamos os ríos e os animais non teñen onde vivir. Todos podemos axudar, plantando árbores, non tirando lixo aos mares, lagos e ríos, pechando o grifo cando non se use a auga e respetando os animais. O planeta de todos. Agora os nosos compañeiros de primeiro e segundo de primaria van a contarvos outro pequeno conto moi interesante. Esperamos que vos guste. Gracias por escoitarnos.